este ciclo de conferencias, hoy nos dirige la palabra Guillermo Llorca Freire. Es ferrolano de nacimiento y yo diría que también de vocación, porque dedica su vida a la investigación histórica de esta ciudad. Ahí están los premios de investigación Ingeniero Comerma, que obtuvo en 1985, o el Jaime Quintanilla en 1986. Lo que hace con un gran rigor científico y con una enorme dedicación pedagógica. No solo en el Instituto Sofía Casanova, donde trabaja, donde es profesor desde 1979, sino también en todas las actividades de la ciudad. Yo creo que es muy alentador ver cómo Llorca se preocupa constantemente por la divulgación histórica de esta ciudad. En definitiva, Llorca quiere participar, trabajar y comunicar con toda su ciudad. Así, yo creo que en consecuencia con estas ideas ha sido cofundador y presidente del Ateneo, es miembro del consejo de redacción de dos importantes revistas que se editan en Ferrol, Concepción Arenal y Ferrol Análisis, pero también lo hace como publicista, y yo pienso que es interesante repasar, recordar ahora parte de su obra escrita. Trabajos monográficos podemos citar Os Ateneos Ferroláns na súa historia, Origen del Patronazgo de San Julián sobre la ciudad de Ferrol, Concepción Arenal, 5 monumentos na súa memoria. Ha publicado libros como Ferrolterra na colección de Guillermo Escrigas de tarxetas postais, Historia da prensa ferrolá, Ferroláns, Ferrol, Historia dunha terra, Ferroláns en Cuba, siempre la palabra Ferrol en toda su obra. Con otros autores ha publicado importantes obras como Camiños de Ferrolterra, traballos prácticos de xeografía, a historia das civilizacións a través do cine, Ferrol a través dos textos históricos e literarios, en fin, una larga lista que no voy a completar. También ha tenido y tiene una larga proyección e intervención en temas periodísticos, en colaboraciones con numerosos diarios como Ferrol Diario y El Norte de Galicia, aquellos desaparecidos diarios de Ferrol, La Voz de Galicia, Crónica de Ferrolterra, Diario 16 de Galicia, El Ideal Gallego, y, como no, en revistas más o menos especializadas como Cuadernos del Ateneo Ferrolán, Concepción Arenal, Galicia 10, Ingenio, Ferrol Análisis. Yo creo que Llorca nos ha preparado, con esa vocación que tiene por la historia en general y por su ciudad de Ferrol, una singular panorámica fotográfica de la presencia ferrolana. Yo pienso también que es un tema de gran interés para esta ciudad, para nosotros, al fin y al cabo, descendientes de una población que tan intensamente vivió aquel fin de siglo, aquel 98 que hoy estamos conmemorando, y en el que creemos que hay elementos muy positivos y no solo recordar el desastre. Yo estoy seguro que Guillermo Llorca nos dará ahora una entrañable y una muy certera visión del quehacer de los ferrolanos en Cuba. Bueno, moitas gracias. Gracias a Juan, mi querido colega de temas de Ferrol. Gracias a Xosé Manuel Couce Fraguela por levar adiante este ciclo con entusiasmo que está levando. Gracias tamén a Caixa Galicia e a Elena Cardona. Para min é unha satisfacción dende os tempos de Ángel García Sisto subir a esta tribuna, e gracias a todos pola súa presencia. É evidente que no curto tempo dunha conferencia non se poden tratar todos os temas da ampla panorámica que ofrece a chegada de dos ferroláns a Cuba.
Eu escollín nesta ocasión, aunque no libro que citaba Juan sobre os ferróns en Cuba trato o tema de unha forma máis global, eu escollín dous aspectos que me parecían, non sei, os máis atractivos. Por unha banda vou falar dos emigrantes, sobre todo dos emigrantes anónimos, que son a maioría, e por outra banda, xa que estamos no 98, vou falar tamén dos soldados recrutas que eran enviados forzados ás guerras pola independencia de Cuba. A ver se funciona isto, que sempre a técnica nos prepara alguna sorpresa. A primeira. Ben, aquí teñen tres paisanos e con eles quería comezar un pouco a aventura, esta impresionante aventura humana de xentes de Ferrol e de toda a súa bisbarra que algún día emprenden o camiño da migración a América. En realidad, o primeiro que teríamos que preguntarnos é por que emigran. Evidentemente, a pesar desas visións románticas que os galegos emigran porque teñen o mar ao lado, a razón fundamental é unha razón económica. O atraso da economía agraria galega, un sistema arcaico de productividade do campo, e, por outra banda, as crises cíclicas na construcción naval de Ferrol son as dúas razóns fundamentais que van botar a milleiros de galegos cara a outra beira do Atlántico e, en concreto, tamén a centos de ferrolanes. Por outra banda, a partir de 1853 aparece unha Real Orde que autoriza legalmente a migración e a partir dese momento, máis ou menos dende este mediados do século XIX, a emigración galega-américa vai tomar un carácter masivo. Por outra banda, hai que ter en conta tamén o enorme atractivo que exercen os países de Hispanoamérica aos emigrantes galegos. Por unha banda, hai que ter en conta a desaparición da escravitude en Cuba en 1886, co que hai unha enorme demanda de man de obra e, por suposto, os galegos que van chegar alá van traballar con moito máis entusiasmo que a man de obra escrava. Cal sería o retrato sociolóxico destes paisanos que aquí introducen esta charla? Evidentemente, o seu perfil sería que a maioría son homes, son xoves, son xornaleiros do campo da bisbarra ferrolán, antigos obreiros da construcción naval, moitos deles de escasa preparación profesional, baixo nivel de instrucción e moitos deles incluso analfabetos. A este colectivo tan numeroso hai que engadilo os emigrantes prófugos, sobre todo nos anos das guerras coloniais. De feito, chama a atención a elevada porcentaxe de emigrantes menores de 15 anos, eu teño referencia incluso de algún de 14 anos, cito un dos que vin no arquivo municipal, un tal Manuel Eusebio Carballido Gabeiras, de 14 anos, veciño de San Felipe, que en setembro de 1870 solicita os permisos necesarios para marchar a Habana. A explicación a esta emigración tan xove, imagínense eso, a nenos de 14 anos, hai que buscala, digamos, na implantación en 1837 do servicio militar obligatorio. Para eludir o recrutamento, fixado por lei aos 17 anos, moitos mozos emigraban de adolescentes e logo eran declarados prófugos. Ben, por que Cuba era un dos países de Hispanoamérica elexidos? Evidentemente, durante toda a segunda metade do século XIX, cando arranca a migración masiva, e o primeiro tercio do XX, a maior porcentaxe da migración é a Argentina e logo a chamada Perla das Antillas. A parte das facilidades do idioma que ofrecían estes dous países de poboamento español, Cuba, digamos, tiña un enorme crecemento económico. A altura de 1830 era, digamos, Habana en concreto,
a cidade máis próspera de toda España, de todas as colonias de España. Pensen que Cuba era a primeira produtora mundial de azucre, había aproximadamente 1500 enxeños de azucre, era a primeira potencia tamén exportadora de café, é un dos primeiros países en ter ferrocarril, en 1837, 8 anos antes que España, e tamén un dos países por onde navegan os barcos de vapor e ten maquinaria de vapor en todos estes enxeños de azucre e nas fábricas de tabaco. A estas posibilidades, digamos, que ofrece Cuba para sair da miseria, hai que engadir tamén os constantes anuncios da prensa da época reclamando emigrantes e ofrecendo enormes perspectivas para atraer a este contingente de emigrantes, incluso moitas veces ofrecéndolles a viaxe gratuita cando logo tiñan que pagala ao chegar alá. É dicir, incluso había uns intermediarios que se chamaban os ganchos, que ian polas aldeas, ian polas festas, reclamando a esta poboación que tiña unhas condicións de vida bastante duras para que foran a traballar a Cuba. Aí teñen un anuncio do diario Ferrolano, onde diferentes compañías navieiras, tanto españolas como estranxeiras, solicitan esa presencia española. Aquí teñen un grupo, normalmente a viaxe que facían as xentes de Ferrol e Bisbarra era ir en pequenas embarcacións ou en lanchitas ou en pequenos vapores ata o porto da Coruña. Ali cargaban as súas maletas moitas veces de cartón e de madeira, e sería tamén curioso saber que levarían dentro. Outro día entereime de algunhas cousas, moitos deles levaban uns chourizos enlatados por un ferreiro, queixo, unhas botellas de auga ardente e algunha botella de anís que era envolta coa pouca roupa que eles leaban. Unha vez que embarcaban na Coruña, pois iniciaban esa longa travesía, que durante moito tempo era unha travesía que ofrecía unhas condicións da viaxe moi dificultosa, moi longa, pero a partir de 1863 as condicións da viaxe van mellorar moito cando se introducen, digamos, os barcos de vapor nos portos de Galicia, principalmente a Coruña e Vigo, tamén Vilagarcía de Arousa eran os portos de partida, e entón ese percorrido, ese periplo marítimo de algo máis de 8.000 kilómetros tardábase aproximadamente unhas 3 semanas, cando antes a duración da viaxe podía durar pois un mes e medio aproximadamente. Aquí teñen un grupo de pasaxeiros viaxando na cuberta dun barco. Os prezos, como un detalle curioso para estes pasaxeiros de terceira que ían na cuberta do barco, pois eran, segundo un anuncio de El Correo Gallego de setembro de 1915, o custo da viaxe dende Coruña a Habana eran de 2,51,10 pesetas. Ben, unha vez que estes barcos de vapor pasaban o Castelo do Morro na Habana, na entrada da Bahía de Habana, pois, digamos, estes enormes barcos ateigados de xente non podían chegar ao Peirao, e entón ían unhas pequenas embarcacións a recoller a estes emigrantes. Estas embarcacións chamábanse guadaños, aí teñen algunha, pero imos ver agora outra con máis detalle, estes famosos guadaños, e curiosamente un deses se chamaba La Natalia, que era propiedade de Luis Asisto do Seixo. Ben, unha vez que chegaban os paisanos a Habana, antes de iniciar o traballo, lóxicamente o primeiro que tiñan que facer era buscar un sitio onde dormir, onde
residir, moitos atopaban, digamos, un lugar na casa dos familiares, un dos fenómenos da migración e que uns tiran de outros, digamos, en casa dos antigos veciños do pobo, algúns en barracóns para poder dormir, e algúns atopaban onde pasar os primeiros tempos en algunha fonda, como a que aparece aquí, aí pon Fonda la Ferrolana, e máis ou menos isto está sacado dunha revista Galicia, de setembro de 1902, que dicía Fonda la Ferrolana, como non se ve moi ben, dicía Fonda la Ferrolana dun tal José Pazo Ríos, que se anunciaba nas páxinas desta revista con buen servicio, buen trato e precios sin competencia. É dicir, que na Habana ali había un paisano que ofrecía onde residir aos seus compatriotas locais. Ben, moitos destes paisanos iniciaban o seu traballo, os seus primeiros traballos, sobre todo nas grandes cidades de Cuba, por exemplo, Habana, Santiago de Cuba, Matanzas, Pinar del Río, e moitos traballaban no sector do comercio, si que a isto se pode chamar un comercio, pero bueno, aí vendían a súa roupa, outros traballaban en ferreterías, algunhas enormemente prósperas, outros traballaban, montaban algún café, aí teñen esa panorámica deste café, e outros moitos montaban o que se chamaba, e se chama todavía en Cuba, as bodegas, que eran unha especie de tendas de ultramariños, como as tendas das aldeas de Galicia, que se vende de todo. Os que non traballaban nestes sectores tamén se dedicaban a traballar como vendedores ambulantes, vendían carbón, vendían galletas, vendían xeo, polas rúas, sobre todo, da Habana. Pero outros, sen embargo, non tiña máis remedio que ir traballar ao campo. En realidade non era, digamos, un sector que os galegos tiveran moita atracción hacia él, porque realmente saíran da súa terra de traballar no campo e ir ao campo en Cuba, onde o clima é bastante duro, pois evidentemente non era o máis apetecible. O que pasa que, bueno, non quedaba máis remedio que suar precisamente, por exemplo, nestas facendas de tabaco. Aí traballaban moitos. Tamén nas de azucre. Coñecemos a testemunha dun tal Antonio Soto, que é natural de Moeche, que en 1916 escribe unha postal á súa familia e di: «Es tanto el sol que ni tiempo tienes a pelar una caña, 45 centavos y 40 días de faena, ni para comprar zapatos y esperando tiempos mejores». Outros ferroláns, igual que outros moitos galegos, traballaban, bueno, aquí hai un grupo de paisanos nosos nestas vivendas campesiñas preto das explotacións de azucre. E aí teñen un dos eses 1500 enseños de azucre que había en Cuba, onde evidentemente tamén traballaban moitas xentes de Galicia. Aí teñen outra foto, esta é unha foto precisamente de traballadores destes enseños de azucre. Outros traballaban non únicamente nas plantacións de tabaco, senón que traballaban tamén nas fábricas de elaboración do tabaco. No tendido ferroviario, hai unha serie de persoas que están traballando no tendido ferroviario en Pinar del Río en 1915. No tendido do ferrocarril, pensen que o ferrocarril en Cuba, que se introduce en 1837, tiña en Cuba, como saben, unha illa moi alongada e
entón este ferrocarril o que tiña era máis ou menos unha función de levar a produción de azucre, sobre todo ao porto de Habana. Outros traballaban adicados á pesca, deste tema falará con máis extensión Xosé Neira Vilas na súa próxima conferencia, e traballaban sobre todo nas augas do Golfo de México ou nas augas tamén de Florida. Moitos paisanos na zona de Redes, de Ares, traballaban en estas embarcacións de pesca. Ben, a maioría destes paisanos botaban raíces definitivamente no país caribeño, pero agora imos tratar de aproximarnos nesta panorámica xeral a como sería, digamos, a súa vida cotiá, é dicir, como vivirían, a parte da súa longa xornada laboral, os seus días de descanso, os seus días de ocio. Era moi normal que se xuntaran, como nesta fotografía, amigos, veciños, compañeiros de traballo, que compartiran unha empanada, non podía faltar, uns vasos de viño, lembrando os viños da terra, e, digamos, algún outro tipo de xantar, ou abrirían eses chourizos que levaban enlatados os novos emigrantes, e ali facían un pequeno banquete, mentras despois duns cantos viños pois entonaban cancións como esta que di, vou lela, non cantala: estando yo en La Habana, allá al poniente del sol, sentí tocar las campanas en el muelle de Ferrol. Outros pasaban uns ratos de ocio na taberna, xogando unha partida a baralla, tomando unha copa de ron. É moi curiosa esta foto, que tamén agradezo a xente que me pasou este material, ver aquí este home que pon aí yo, evidentemente, pois está deixando constancia clara de que aí está el, que está xa, pois, cun puro, xa está un pouco establecido, e hai que pensar que esa foto pois chegaría ás familias como a de o meu compañeiro que está aquí, que me facilitou, non? Ben, entón aí o teñen nas tabernas. Outros tamén, o primeiro, unha das primeiras cousas que facían moitos deles, seguramente cando mercaban o primeiro traxe, ou un amigo yo deixaba, acudían a un estudio fotográfico, moi bos, por certo, para facerse un elegante retrato para, lóxicamente, enviar aos familiares. É o caso dun tal José Saavedra, que teñen aí na imaxe, que en setembro de 1910 posa solemnemente para o fotógrafo con sinais evidentes do seu triunfo: o chapeu nesa mesa, o reloxo no centro coa cadea de ouro, elegantes zapatos. Evidentemente era un home que, se se recibe esa imaxe na casa, pois xa era unha alegría, non? Parece que o home triunfaba. Outros casaban, como é o caso do casoiro de un emigrante chamado José Ramón, que casa con esta mulata chamada Nicolasa. Fanse a foto de estudio nun fotógrafo da Habana en outubro de 1913, e envían esa foto dando conta de que, bueno, xa é un home que atopou parella. Bueno, esta é unha postal moi bonita, porque evidentemente a postal é unha fonte documental tamén importante para saber desa correspondencia epistolar entre as xentes da cá e da colá, que carteábanse con moita intensidade. E, bueno, aí ven unha postal, incluso con esa pomba que leva a súa mensaxe, dando conta, máis ou menos, de que están ben, de que lle dedica a súa tía, ou de que as cousas, que vai ir para Ferrol ou para Ares dentro de pouco algún outro paisano. Ben, a parte desa correspondencia epistolar, que é todo un tesouro de información, é evidente que os ferroláns, como todos os galegos, tiñan unha constante información de canto acontecía na súa terra natal,
Son numerosas as publicacións da emigración galega en Cuba. Eu manexei bastantes cando estiven alá, e raro é atopar algunha que non teña información sobre Ferrol. É dicir, que eu estou seguro de que os emigrantes de Ferrol en Cuba estaban bastante ao día de canto acontecía na cidade. Ben si, por exemplo, que había demanda do ferrocarril, ou si aparecía algún acontecemento importante, un naufraxio, ou si chegaba a Ferrol algún persoeiro. Evidentemente, esas noticias chegaban a Habana, e había periódicos. Este que teñen diante era un periódico dirixido por un ferrolán, Adelardo Novo, un dos periódicos máis importantes de Habana, que dirixe durante 25 anos. Este home que teñen aquí, a parte das caricaturas del que aparece, este diario é o Diario Español, e constantemente neste diario aparecen referencias sobre a cidade natal. Aí teñen outro, a figura de Concepción Aneral, que é unha figura enormemente valorada en toda Cuba como en toda Hispanoamérica. Logo falaremos un poquinho máis dela, pero incluso colabora cos seus escritos e con algún poema na prensa de Cuba, na prensa de emigración. Ben, aí teñen outro, o Boletín de Ferrol e su comarca. Desto falará tamén Vicente Peña Saavedra cando trate o tema das escolas de emigrantes. Era unha publicación dedicada sobre todo á fundación de escolas na zona de Ferrol, pero digamos tamén incluía noticias da cidade de calquer tipo. Ben, aí teñen o impresionante edificio, hoxe bastante abandonado, do Centro Galego, onde evidentemente moitos ferroláns facíanse socios, e como veremos dentro dun rato, incluso chegaron a ter un papel protagonista na vida social e na dirección deste Centro Galego, que fora fundado en 1879 como unha sociedade de instrucción, logo falaremos deso, de recreo e de beneficencia. Moitos ferroláns, como moitos galegos, socios desta importantísima entidade de Cuba, moitos ferroláns, como moitos galegos, disfrutaban dos bailes, das festas, das conferencias que se facían neste salón principal do Centro Galego, aparte dun teatro, que hoxe, digamos, o Teatro Nacional. Había aí un salón todo de mármore, onde cabían unas 5.000 persoas, e aí acudían os ferroláns e os galegos, sobre todo os fins de semana, máis engalanados, ás conferencias ou ás festas que se facían a cotío. Tamén era moi normal sair de excursións. Fíxense a cantidade de autocares que saían do Centro Galego, aí o teñen no fondo, que saían do Centro Galego a romarías. Había unhas romarías moi famosas que eran nun sitio que se chamaba La Tropical. Era unha cervexería, e aí acodían cantidade de galegos, incluso facían festivais, recollían cartos precisamente para logo enviálos para a construcción de escolas. Era, digamos, un punto de encontro dos galegos, incluso dos veciños dunha comunidade. Aproveitaban, por exemplo, Ferrol e comarca, organizaba unha festa, a Liga de Santa Valla organizaba outra, etc. Ben, aí teñen os nosos paisanos degustando o polvo, é dicir, os pratos de terra non faltaban. Incluso esta moi curiosa, que está unha vez máis dando conta dunha empanada. Aí a teñen, bastante grande, de patrón, pero aparte deso aparece amenizando este xantar nos xardíns da cervexería Tropical un negro que está tocando a gaita. É un detalle tamén bastante curioso. Ben, neste Centro Galego, que dende o primeiro momento ten como un dos obxectivos fundamentais a instrucción, é dicir, a educación
dos emigrantes e dos fillos dos emigrantes, a parte do labor benéfico e do labor sanitario do que falaremos máis adiante, pois en 1906 as dependencias escolares do centro galego pasan a chamarse Plantel Concepción Arenal. Este foi o primeiro edificio do centro galego, logo fixeron ese palacio que viron anteriormente, e este é o edificio actual do Plantel Concepción Arenal, que todavía existe. Ali tiven ocasión de asistir a unha escola de primaria e de ver a biblioteca ou de ver as columnas desta escola, e no fuste dunha delas poñer Pérez Villamil, por exemplo, tamén o recordo dun pintor ferrolán, non? Ben, aquí a este plantel, que repito que existe e que leva o nome, en certa medida, hoxe hai que agradecelo a Neira Vilas, porque cando as escolas en Cuba se nacionalizan querían cambiarlle o nome, e o labor dos galegos e dos ferroláns que están ali e de Neira Vilas pois evita que se lle cambie o nome, e hoxe en día é Escola Nacional, pero co nome desta sobranceira ferrolán. Pois ben, nestas clases impartíanse asignaturas como religión, moral, gramática castelán, escritura, aritmética, teneduría de libros. Pensen que moitos emigrantes a súa aspiración era traballar no sector do comercio, na contabilidade máis que no campo. Teneduría de libros, cálculo mercantil, historia universal e particular de España e nocións de inglés e de francés. Posteriormente as clases van ampliarse a clases diurnas para o ensino primario, e tamén van dar clases de costura, de música, para as mulleres que empezan tamén a asistir a este plantel. Aí teñen un diploma, precisamente, do Centro Galego da Habana, concedido a unha alumna en xuño de 1942. Mais ou menos ben dicindo, calificación de sobresaliente e segundo premio en los exámenes de solfeo cuarto año, Margarita Senra Rodríguez, alumno del plantel de enseñanza Concepción Arenal. Repito que este plantel todavía continúa. Ben, aparte dos galegos que se facían socios do centro galego, como de outras sociedades, había tamén a Sociedade de Beneficencia de Naturais de Galicia, da que falaremos algo. En 1909, xusto despois da marcha da Nautilus, que é o primeiro buque español que chega a Cuba despois da independencia, pois un feixe tamén de ferrolanos, onde está Adelardo Novo, vai crear unha sociedade que se chama Ferrol e su comarca, que falei aí un momentiño, adicada fundamentalmente á promoción das escolas. É curioso observar nesta panorámica a torre da Porta do Dique, na portada do número 10 desta revista, e o escudo de Ferrol. Tamén aparece, é curioso que aparecen referencias a premios agrícolas, ao mellor gando, etc. Non aparecen moitas referencias á construcción naval, pero o objetivo fundamental é crear escolas de emigrantes, e van crear unha en Moeche, que hoxe en día está moi abandonada. Bueno, bares eran os lugares de ocio, a cervexería tropical, as actividades do centro galego, digamos, de Ferrol e su comarca, pero tamén recollendo a importante tradición masónica da cidade de Ferrol. Moitos ferroláns, igual que moitos galegos, eu tiven precisamente a sorte de coñecer algúns galegos de Ferrol e su comarca que eran tamén masóns na actualidade. Moitos ingresaban nas loxes masónicas que todavía hoxe son moi abundantes por toda Cuba. Ben, falei sobre todo dos ferroláns, emigrantes anónimos, pero non quería deixar pasar a oportunidade, polo menos, de citar algúns ferroláns, obranceiros ou ferrolterráns que, gracias ao seu talento, ao seu traballo, ao seu esforzo, marcaron, digamos, unha pauta na historia da emigración galega en Cuba. Un deles, unha figura que todavía hai que reivindicar, e hai persoas aquí na sala que reivindican, é precisamente Fontela Leal,
bibliotecario do Centro Galego, promotor do himno galego, promotor da Real Academia Galega e tamén, curiosamente, masón. Este señor de bigote ben, outro paisano, este natural de Xubia, é Ángel Velo, que foi presidente ao longo de 15 anos da Sociedade de Beneficencia dos Naturais de Galicia, a máis antiga de todas as institucións galegas de América, e foi tamén un dos socios fundadores do Centro Galego. Ben, aquí hai outro paisano, un tal Juan Varela, este oriundo de Fene, foi un dos grandes empresarios do Café de Cuba, conselleiro do Banco de Fomento Comercial, presidente da Caixa de Aforros e do Banco Galego, presidente do honor do Centro Galego e presidente de mérito da Sociedade de Beneficencia de Naturais de Galicia. Precisamente esta placa de bronce está ali na sede desta Sociedade de Beneficencia, que está nunha dependencia do Centro Galego. Aí teñen, para min, polo menos ata agora, o periodista ferrolán máis sobranceiro dos moitos que traballaron en Cuba, que é Adelardo Novo, o director do Diario Español. Outro Novo, este que teñen aí, é José Novo y García, que foi catedrático auxiliar e secretario da Facultade de Dereito da Universidade de Habana. Ben, cambiando un pouco de tema, imos dedicar esta segunda metade a falar, digamos, de os forzados ás guerras. En febreiro de 1895 prodúcese un novo alzamento xeral en Cuba contra a dominación colonial española como continuación da Guerra dos 10 anos iniciada polos independentistas cubanos en 1868 e da chamada Guerra Chiquita, que se libra durante 10 meses entre agosto de 1879 e xuño de 1880. Dende o comezo desa confrontación armada ata o seu remate 3 anos despois, Ferrol vai vivir directamente as consecuencias de tan sanguiñento conflito. Entre 1895 e os primeiros meses de 1898, España vai realizar o maior contingente militar levado a cabo por unha potencia colonial en América. Marchan en conxunto ao longo deste tempo, dende o ano 95 ao 98, aproximadamente 240.000 soldados que son trasladados a Cuba para loitar xunto con aproximadamente 60.000 voluntarios cubanos contra case 70.000 homes do exército independentista, que por outra banda, como veremos logo, van a utilizar a táctica das guerrillas para loitar contra os españoles. A meirande parte destes soldados son recrutas forzosos, cun promedio de idade de 21 anos, que son trasladados para loitar na Manigua en barcos da Compañía Transatlántica, que obtén enormes beneficios con ese traslado, e entre ese enorme contingente militar que é enviado a Cuba figuran numerosas tropas procedentes do segundo batallón do Reximento de Ferrol. Ben, aquí teñen este cartel tan bonito que representa precisamente as forzas españolas tratando de aplastar a rebelde Cuba, retratada como unha muller mulata, humillada polos valerosos soldados españois, aunque a historia ao final vai ser algo diferente, non? Ben, aquí hai unha portada dun xornal da Coruña, El Telegrama, que máis ou menos vale como modelo para repetir o que sería o máis frecuente nas despedidas destes soldados. Recibían un borrancho, normalmente regalaban tabaco, facían un desfile triunfal polas rúas da Coruña entre os vítores da poboación, o despido victorioso das autoridades que louvaban o valor das tropas españolas, a bendición eclesiástica,
e a propias louvanzas da prensa, os amiguiños, en fin, os serios da patria que van loitar, aunque a realidade logo vai ser ben distinta. Mais ou menos este era algo que se repite a cotío, digamos, a partir do primeiro contingente de soldados que marcha para lá, uns 2000 soldados do 7º Batallón Peninsular, composto prácticamente por galegos, que zarpa do Porto da Coruña o 10 de marzo de 1895 no buque transatlántico León XIII. Hai que contrastar a esta despedida oficial moitas veces os laios e os lamentos de moitas nais, de moitas noivas temerosas pola sorte que ian correr estes soldados que prácticamente sería difícil que volveran vivos, non? E ao mesmo tempo eran frecuente tamén as protestas das organizacións sindicais, tanto anarquistas como da UGT e dos propios socialistas, que berraban en toda España máis ou menos o lema de todos a guerra ou ningún. Ben, aí teñen unha despedida, unha desas emotivas despedidas, e precisamente falando deste berro das organizacións de esquerda contra os reclutamentos forzosos, a historia ven a conto porque hai unha lei de reclutamento de 1885 que permitía a redención do servicio militar a cambio de 2000 pesetas para os destinados a ultramar. Se quedaban na península eran 1500 pesetas. 2000 pesetas naquel tempo equivalían aproximadamente a 2 anos de traballo dun obreiro, o que explica que os únicos destinados ás guerras foran os fillos dos pobres, que moitas familias se endebedaran con elevados préstamos hipotecarios para conseguir os cartos da redención e que moitos mozos emigraran clandestinamente, como xa falamos anteriormente, sendo declarados prófugos. De feito, tal como dicíamos antes, a deserción dos chamados a quintas foi a segunda causa da migración galega. A primeira, motivos económicos; a segunda, fuxir da guerra. Incluso hai casos registrados de xente que se mutilaba para evitar ter que ir mobilizado á guerra. Por outra banda, esta redención aportaba ao Estado aproximadamente 40 millóns de pesetas anuais, de aí que cando se necesitaran máis recursos bastaba con facer un novo chamamento extraordinario a quintas e de novo os que pagaban aportaban ao Estado uns ingresos considerables. Por outra banda, estes soldados recrutas nada máis que necesitaban alimento e vestido, mentres que os veteranos, os chamados reenganchados con prima, había que darles unha pensión que en caso de resultar mutilados era vitalicia. Por iso a política do goberno foi a de reservar estes soldados caros para os cómodos destinos na península, mentres a maioría deles, a maioría dos que partían para Cuba, eran esos recrutas. Aí teñen precisamente esta estampa desta despedida nun fogar humilde. Bueno, aí teñen o típico soldado co traxe de rayadillo, un traxe bastante inadecuado. Este, al que aparece con botas, saben que moitos deles tiñan que loitar na manigua, na selva, digamos, tropical, cun calor tremendo e unha enorme humidade. Tiñan que loitar con alpargatas de cáñamo tecido e ao mesmo tempo tiñan unha alimentación bastante deficiente, o que explica unha cousa moi curiosa. A meirande parte dos mortos, logo ao final falaremos do balance dos mortos, foi moito máis por enfermidades que por feridos en combate, pero moitísimo máis. Ben, aí teñen unha estampa desa zona da guerra, onde evidentemente os patriotas cubanos coñecían ben o terreo, practican a guerra de guerrillas que se practicou na guerra da independencia española e, digamos, xogan tamén
coas inclemencias meteorolóxicas, sobre todo dos meses de verán, que eran un forte inimigo das tropas españolas. Ben, aparte destos forzados, destes recrutas que eran movilizados para as guerras, hai que ter tamén en conta a un contingente importante de voluntarios, como este faisano moi coñecido, Francisco Barcón de Quevedo, que era natural de Ferrol, faixe rico en América, emigra a Cuba, e organiza pola súa conta un escuadrón de voluntarios de caballería e vai loitar sen cuartel contra os insurrectos. Ben, este home, en 1869, antes da independencia, por suposto, de Cuba, volta a Ferrol coa condición de mutilado de guerra, despois de perder un ollo na loita contra os independentistas cubanos, e polos seus méritos o goberno concédelle o grau de tenente coronel e otórgalle a Cruz de Isabel a Católica. Aquí, máis ou menos, nos méritos del, pois aí ven o de mérito militar, digamos, a medalla conmemorativa de Cuba pola súa participación como voluntario contra os independentistas. Hai outros paisanos. Aquí teñen un paisano de Santa Mariña do Villar, que tamén marcha para alá e loita como voluntario no batallón de cazadores de Jesús del Monte, e que logo pois vai recibir pois unha recompensa pola súa participación voluntaria neste batallón contra os independentistas. Ben, aunque hai un dato curioso, aunque a maioría dos emigrantes residentes en Cuba vanse poñer, lóxicamente, a favor do bando español, convén coñecer que tamén houbo bastantes españois que tiveron unha participación destacada no exército independentista cubano. É dicir, non únicamente eran soldados forzosos, os voluntarios, senón que tamén no bando dos independentistas había tamén españois. Dende a Primeira Guerra pola Independencia están contabilizados aproximadamente uns 1640 que pelexaron no bando insurrecto dentro dos case 70.000 homes que formaban as tropas cubanas. A maioría eran traballadores que procedían do campo, dos labores agrícolas, ben do azúcar ou ben do tabaco ou do café, e a maioría tamén ingresan como soldados rasos. En canto a procedencia deses españois, un 9% aproximadamente eran galegos. Ben, algunha das estrategias que se van a utilizar nestas guerras contra Cuba, unha das que se vai a empregar é o sistema de trochas, é dicir, o peche das partidas cubanas con postos militares e pequenos fortíns. Estos fortíns que estaban emprazados a moi curta distancia uns de outros e ao longo de moitos kilómetros para tratar de controlar o avance das tropas independentistas. Esta é unha das tácticas que se usa fronte á táctica guerrilleira dos independentistas cubanos, e tamén hai que mencionar porque é importante a táctica que vai empregar o general Valeriano Weyler, que vai reconcentrar nunha política atroz aproximadamente a 300.000 campesiños nas cidades, mortos de fame e enfermos, para, desa forma, aillar aos insurrectos cubanos, pero, a pesar deso, non se vai poder, digamos, dominar totalmente aos independentistas. Esta política de Weyler vai ser aproveitada polos Estados Unidos para empezar a quentar motores e intervir, lóxicamente, no conflito cubano. A ver se podemos apreciar algo extra. Aí teñen un ferido en combate, que están pegándolle un bo zurcido. Estos feridos en combate, moitos deles, os que eran da zona de Habana, eran atendidos entre os hospitais españoles que había algún moi bo, e tamén moitos deles eran atendidos no Centro Sanitario de la Benéfica.
era, digamos, o centro médico do Centro Galego da Habana, que foi o máis importante de Cuba, un dos máis importantes de toda Hispanoamérica, incluso a nivel europeo. Lembren que dicía ao comenzo que a sociedade esta do Centro Galego tiña unha sección de instrucción, outra de beneficencia e outra, digamos, de carácter sanitario, e aí están registrados moitos galegos e moitos ferroláns, incluso que enfermidade tiñan ou de que morren. Moitos paisanos da zona de Ferrol, digamos, rematan os seus días no centro sanitario que van ver agora a súa entrada, aunque eran unhas dependencias grandísimas. Aí está a porta principal de la Benéfica, que era este centro sanitario dos galegos. Os que non sanaban, moitos era difícil naquelas condicións sanitarias, pois eran enterrados neste famoso cemiterio da Habana, que é o cemiterio Colón, monumento nacional de Cuba, digamos, un lugar impresionante con esculturas realizadas por grandes artistas de Cuba e que, curiosamente, como dixen algunha vez, está feito por outro ferrolán, por Calixto Loira, e, curiosamente, é o primeiro que estrenou ese cemiterio. É dicir, antes de inauguralo, morre, é o primeiro que, digamos, que ocupa un sitio dese camposanto. Ben, este conflito bélico que máis ou menos vaise mantendo, que para a parte dos mortos para España é, digamos, unha sangría tremenda, aunque repito que as clases altas vivían un pouco a marxen deste conflito, a pesar de que eran as que máis falaban de patriotismo, vaise agravar e vai a tomar unha solución definitiva coa intervención dos Estados Unidos. Por que os Estados Unidos van intervir no conflito? Ben, eles alegan sempre razóns humanitarias contra eses, digamos, intervencións dos españois contra os cubanos, espallar a liberdade dos Estados Unidos, pero no fondo son os intereses estratégicos e económicos xunto co apoio da prensa sensacionalista norteamericana, sobre todo a prensa amarela que empeza a funcionar nesta época, principalmente o New York Journal, do famoso magnate Randolph Hearst, o que dá inspiración a Orson Welles para facer esa famosa película de Ciudadano Kane. Pois este magnate da prensa sensacionalista prácticamente monta la guerra. De feito, en algún momento chamase a Guerra de Hearst, porque moviliza aos seus correspondentes na Habana, incluso contase a anécdota curiosa de que envía ali un fotógrafo, máis que un fotógrafo, un debuxante, todavía a fotografía non se introduce na prensa, e dille que este correspondente dille que non hai guerra e tal, e di, bueno, ti debuxa algo, ti pinta algo, ti inventa cousas que logo a guerra xa a fago eu, non? E bueno, aquí é curioso que nesta guerra de Cuba é a primeira guerra filmada do cine, aquí aparecen as primeiras filmacións dos combates, é unha guerra que, por exemplo, en Santiago de Cuba asisten pois 150 correspondentes da prensa norteamericana e, curiosamente, a prensa sensacionalista era a que máis tirada tiña nos Estados Unidos. Ben, como saben, este acorazado Maine chega ao porto da Habana e o 15 de febreiro de 1898 vai estoupar polos aires, van morrer 266 tripulantes, cando anunciara a súa visita como unha visita de cortesía. En realidade era pois digamos, un elemento de presión do goberno dos Estados Unidos, hai o dato incluso de que aos 7 días da súa chegada ao porto da Habana, digamos, o secretario de Mariña do goberno dos Estados Unidos xa tiña un informe completo de todas as defensas militares da praza. Entón, esta voadura do Maine, que os Estados Unidos van atribuir injustamente digamos, aos intereses españois, cando foi, hoxe parece que está demostrado, un accidente fortuito que estoupa polo calor e unha condensación de gases unha das calderas deste barco, pero este vai ser, digamos, o derradeiro argumento que van usar os Estados Unidos para intervir neste conflito.
Aquí teñen dúas imaxes do Maine, unha cando entra no Castelo do Morro, na Bahía da Habana, e outra cando xa, digamos, está prácticamente a fundir. Ben, hai diversas investigacións, incluso as autoridades norteamericanas, a pesar do apoio das tropas españolas, das autoridades españolas, do propio bispo da Habana que cede tumbas do cementerio Colón para que os que morreran foran soterrados ali gratuitamente, os enormes intereses dos Estados Unidos, que non hai que esquecer, o mercado dos Estados Unidos en este momento absorbía as 3/4 partes dos produtos cubanos, os seus barcos ocupaban xa a metade das instalacións dos peiraos da Habana. É dicir, que xa a maioría do comercio de América, de Cuba, na exportación tanto de café como de tabaco como de azúcar, ia dirixido ao mercado estadounidense. Ben, aquí teñen a noticia da voadura do Maine nas páxinas do xornal Correo Gallego, o 17 de febreiro de 1898. Hai que tamén comentar que tanto a prensa española en xeral como a prensa galega ou de Ferrol xogaron, digamos, unha postura moi sensacionalista. Sobrevalorábase enormemente o potencial da Armada Española, incluso algúns quentábanse de tal forma que dicían que había que invadir os Estados Unidos, sen valorar na xusta medida o potencial bélico da Armada Española e da Armada Estadounidense, que naquele momento xa era a terceira armada do mundo. Ben, o 22 de abril, un día despois da declaración formal da guerra polo goberno norteamericano, iníciase o primeiro acto bélico cando o presidente dos Estados Unidos, McKinley, pois ordena que a flota, digamos, bloquee toda a illa de Cuba. Ben, aí está un pouco o mapa da illa, pero as accións bélicas das tropas norteamericanas vanse centrar sobre todo na zona de Santiago de Cuba, porque na zona da Habana era unha zona moito máis protexida, máis defendida, e entón os ataques vanse centrar sobre todo en Santiago de Cuba. Ben, aquí teñen unha foto da participación norteamericana no asalto do Caney. As tropas españolas compórtanse heroicamente, máis ou menos aí resisten 600 soldados con 2 canóns ata a extenuación a unhas forzas norteamericanas 10 veces superiores, pero despois de 11 horas de combate acaban tomando este sitio nas proximidades de Santiago de Cuba. Hai outro ataque importante nas lombas de San Xoán, de novo tamén os españois que xa están despois de 3 anos de guerra famélicos, prácticamente desnudos, mal alimentados, de novo resisten heroicamente. Parece ser que 250 homes, tamén con 2 canóns, contra 3.000 soldados yanquis que finalmente acaban tomando estas lomas, sempre ao berro de lembrade ao Maine, o inferno con España, e o Maine vai ser o grito, o berro de guerra das tropas norteamericanas. Ben, a derrota definitiva, como sabe, vai vir co combate naval de Santiago de Cuba entre a Armada Española, mandada polo almirante Cervera, e a frota estadounidense. O 3 de xuño de 1899, 4 horas despois da saída da frota española, pola Bahía de Santiago, é unha bahía moi estreita que obriga a sair aos buques españois dun en un, e aquí está situada toda a escuadra norteamericana, 10 veces superior, con unha potencia dos seus canóns moito máis de maior alcance. Os buques españois incluso non van cargados de carbón, incluso algún carbón de mala calidade, e van caendo un a un. É dicir, é un auténtico desastre que produce, polo bando español, 350 persoas que perden a vida,
160 quedan feridas fronte a un morto e 2 feridos polo bando norteamericano. A derrota produce unha desolación tremenda en Ferrol, porque non esquezan que era a capital marítima, onde apenas quedaba unha familia que non tivera unha víctima pola que chorar, un mal ferido por lamentar ou un detido para preocupar. Falando de detidos, despois de salvarse dos naufraxios os que sobreviven a ese combate tan rápido, pois son feitos prisioneiros 70 xefes e oficiais e 1600 mariñeiros. O almirante Cervera, aquí o ven, cos supervivintes do seu estado maior son trasladados á Escola Naval de Annapolis, en Maryland, no estado de Maryland, onde son moi ben tratados, e, curiosamente, nesta foto poden observar algún ferrolán. Un deles é este que ven aquí, Antonio Eulate Ferri, e tamén anda por ese grupo de 61 xefes da Armada de Cervera, outro ferrolán, Carlos González Llanos. Ben, quen ia dicirlle ao líder, o pai da independencia cubana, José Martí, que o ten, que despois do heroico sacrificio das tropas cubanas, despois de tanto tempo, pois que ao final ia resultar como resultou. O Tratado de París, asignado o 10 de decembro de 1898 entre os representantes españois e norteamericanos, coa marxinación dos patriotas cubanos que non pintan nada na redención de España. De feito, non van conseguir a súa ansiada independencia política, como saben, ata 1902, é dicir, despois de 4 anos de ocupación norteamericana. Entón, digamos, ese Tratado de París, que teñen que asignar os representantes españois, presididos por Montero Ríos, pois ten que, digamos, que aceptarse en toda a súa medida. O ultimátum do goberno dos norteamericanos é drástico e, digamos, este tratado pois supón a perda das últimas colonias de España, que, como saben, van pasar a poder dos Estados Unidos. Sen embargo, este tratado vai facilitar a permanencia dos residentes españois, en concreto das xentes de Ferrolterra, e tamén vai permitir a conservación dos seus bens e patrimonio. De feito, moitos españois e moitos ferroláns van continuar en Cuba, unha vez que tamén os independentistas cubanos pois van aceptar o armisticio o 23 de outubro e declaran a súa postura contraria á vinganza sobre os españois. Despois de 3 anos de guerra, dunha guerra total, a illa vai quedar totalmente arrasada. Prácticamente toda a súa economía vai quedar destruída. A gas dos enxeños de azucre que os magnates deste emporio van tratar de que moitos deles permanezan intactos, e ao final pois o balance desta guerra vai ser tremendo, non? No bando español, como dicía antes, morren aproximadamente 60.000, uns 50.000 por enfermidades, e máis ou menos en combate uns 10.000. Como ven, a diferencia é tremenda. Nestas penosas circunstancias, despois do desastre, pois algúns paisanos de Ferrol van volver á súa cidade, moitos pois perdendo os seus bens, outros traendo os seus capitais que van investir na cidade, e vai a ser un aporte económico para a recuperación da capital departamental, que vai ser moi afectada pola perda das colonias. Ben, o tratado exixe, ese tratado de París, que xa con isto estou rematando, a repatriación do exército español nun prazo de 3 meses. Nun prazo de 3 meses, 100.000 soldados, 500 xefes oficiais, van ser repatriados de novo en barcos da Compañía Transatlántica, que vai facer tamén outro negocio. Entre eses moitos soldados veñen moitos ferroláns maltreitos, destrozados polo chumbo e a metralla, anémicos, tuberculosos, sifilíticos
e con febres tropicais que se manteñen con vida polo desexo de morrer no seu fogar, aunque moitos, aproximadamente, fíxense no dato, 4.000 van morrer ao longo da travesía. É dicir, 4.000 do conxunto de repatriados morren na travesía. O 24 de agosto, o Porto da Coruña vai recibir o primeiro vapor, el Alicante, coa primeira expedición que os comentaristas da época chaman a Expedición da Morte. Zarpara o día 10, zarpa de Santiago de Cuba, con 83 oficiais enfermos, 500 soldados graves, entre eles o ferrolán José Lago Gil, e 568 convalecientes, todos eles procedentes do Hospital de Santiago de Cuba. Antes de chegar, ten que botar ao mar 70 integrantes da expedición, mentres que os supervivintes chegan, en palabras que saco do cronista La Voz de Galicia, deste xeito. Di o cronista: chegan mutilados, sucios, descalzos e sin camisa, con los cabellos y las barbas largas, envueltos en mugrientas mantas, cubiertas sus cabezas con destrozados sombreros de paja que, más que tropas regulares, parecían una agrupación imponente de mendigos. Antes de desembarcar estas tropas, e despois do levantamento da cuarentena, na que se incluían os días de navegación, os soldados recibían un baño, normalmente cunha mangueira, eran fumigados e desinfectados e recibían roupa nova. Recibían un pequeno soldo, sobre 350 pesetas cobraban ao desembarcar os xefes e oficiais, 200 pesetas os sarxentos e 100 pesetas os cabos, os cornetas e os soldados. Aí teñen esta escena tremenda, desembarcados nestes caixóns, e precisamente o principal perigo dos tantos repatriados que viñan era que moitos destes repatriados eran portadores de enfermidades contagiosas, polo que moitos deles, despois deses días de cuarentena, pois eran trasladados ao sanatorio de Oza ou á illa de San Simón en Vigo, onde tamén desembarcan moitos, atendidos por voluntarios da Cruz Vermella, pois ali tiñan que pasar o tempo de convalecencia nesta especie de lazaretos antes de sanar, aunque moitos tamén morren. Tamén nestes contingentes, o 26 de setembro chega á estación da Coruña un tren militar conducindo aos supervivintes da escuadra do almirante Cervera, creo que desembarcara en Santander. Precisamente agora non se trataba de darlle benvida, trataba de dispersarse a chegada para que non houbera protestas nin tumultos, e desos 160 mariñeiros que chegan ao tren a Coruña, 80 son naturais de Ferrol e dos seus arredores. Agora, digamos, que xa para rematar, aí teñen voluntarios da Cruz Vermella conducindo aos feridos. Agora, digamos, vai contrastar a chegada, estas escenas tremendas onde están nos peiraos as nais, as noivas agardando a ver se veñen con vida estes, digamos, soldados que foron á guerra. Contrasta agora precisamente isto coas despedidas patrióticas que víamos ao principio, que recollía aquel xornal, por exemplo, del Telegrama. Ben, unha vez que chegan a Coruña, estes soldados, son moitos, como dicía antes, desfeitos, pois son conducidos a Ferrol en pequenos vaporcitos. Incluso coñeces o dato de que o dono do vapor, el Hércules, habilita gratuitamente unha especie de camarotes especiais, gracias á xestión da Cruz Vermella, para conducir a xentes a Ferrol. Ben, en resume, xa para rematar con esta última reflexión,
A guerra colonial vai deixar unha fonda pegada na cidade departamental que vai chorar durante moitos anos aos seus heróis de Cuba, persoas humildes e anónimas que, como centos de migrantes, partiron cara a outra beira do Atlántico na procura dun incierto futuro. Nada máis e moitas gracias.